Benvidos a este pleno extraordinario do mes de agosto e de unha maneira especial benvidos á audiencia que temos hoxe, que olha, é o primeiro pleno que temos unha cantidad de ouvintes importantes, porque casi todos os temos sin naide, entonces benvidos sobre todo a vostedes e a todos. Vamos a empezar a orden do día. Empezamos coa aprobación das actas das sesións anteriores, os números 3 e 4 do ano 2025. Apróbase. 2. Conta xeral 2024, aprobación definitiva, ditame da Comisión Informativa. Terminouse pola Comisión Informativa do día 14 de agosto de 2025 e propóse este pleno aprobar a conta xeral do exercicio 2024. Segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto coa documentación coa íntegra ao Tribunal de Contas, tal como establece o artigo 212.3 do texto defendido da Lei Reguladora das Personas Locais 2/2004, 5 de marzo, en cumprimento da Lei Orgánica 2/2012, 27 de abril, de Estabilidade Planetaria e Sostenibilidade Financiera e máis normativa concordante ao Ministerio de Facenda e Administracións Locais. Ben, pola nosa banda, pois, xa anunciamos o sentido de voto na Comisión Informativa, en base, sobre todo, pois, a eses 2 millóns de euros que hai en facturas reparadas, que nos parecen excesivas, e tendo un pouco en conta tamén o que din os informes de intervención ao respecto, non? Que non se cumple nesas facturas a lei de contrato do sector público, tanto no importe como na duración dos contratos, como na conformación do expediente de acordo co artigo 118 da lei de contrato do sector público. Despois vemos tamén que hai moitas modificacións de crédito ao longo das anualidades, algunhas son justificadas porque son subvencións que se reciben, pero outras responden a noso entender pois, a unha planificación mellorable. Por exemplo, no exercicio actual, pois, ainda recentemente vai unha modificación polo concurso de fachadas que xa se fixo o ano pasado, entón se é algo que xa está, digamos, establecido, pois debíase ter contemplado no orzamento e non facer unha modificación a posterior, non? Pero, bueno, o que nos preocupa sobre todo é ese elevadísimo volume de facturas reparadas. Moitas tamén se corresponden a obras que se fan sin o debido proxecto, que tamén o di a intervención municipal, e que, polo tanto, pois, eso pode afectar a moitas cuestións, non? Entón, igual que recollen os informes, que se di que habría que licitar todos esos contratos, e tamén mellorar a precisión dos conceptos nas facturas, xa que a veces non son suficientemente precisas. Entón, en base a todas esas cuestións, entendemos que non podemos apoiar a conta xeral do exercicio 2024 e imos emitir un voto en contra da mesma. María. Ben, a maior abundamento é dicir, é un reflexo dos presupuestos elaborados no seu momento, que xa non votamos en contra e, por tanto, pois esta conta xeral ten elementos preocupantes, non? De temas de por exemplo, o tema da externalización de certos servicios, tema do SAP, e o elevado volumen en algúns gastos, que pode ser distorsionador do futuro do que pode ser o Concello. Por lo tanto, nós non me vou a repetir o que dixo Antón, o que si digo que tamén vamos a votar en contra, porque se nós soubéramos como grupo político feito uns presupuestos, evidentemente, faríamos de outra maneira. Por lo tanto, reflexaríamos esta conta xeral conceptos distintos aos que, evidentemente, os comunes son así, pero conceptos distintos dos que están. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra. Ben, nos xa lle lo dixen por aquí por paseo, o noso voto vai ser favorable. A mí o que me preocuparía, como dicía outro día na Comisión Informativa, é que eses 2 millóns que dicen vostedes de facturas reparadas, que non é tal, pero bueno, que se poden aproximar. En todo caso, é un porcentaje dos 9 millóns de presuposto do Concello que non son exagerados, pero o que me preocuparía tamén é que quedaran pois, 1 millón, 1,5 millóns ou 2 millóns de facturas encaixonadas. E aquí terminamos desde fai anos, todos os anos, sin unha factura sin pagar a final de ano. 31 de diciembre, o presuposto do ano anterior queda totalmente cerrado e sin ninguna factura encaixonada. Entón, pola nosa parte, vamos a dar que este é un visto bo tamén, que non ten outra circunstancia, máis que mandala para o Consello de Contas e nada máis. Entón, vamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Bien.
3. Modificación do... Perdón. Se necesita. Voto de calidad. Voto de calidade. 3. Modificación do convenio entre o Concello de Chantada e a Confederación Hidrográfica Miños-Gil para a construción dunha ponte sobre o río Asno e tamén da Comisión Informativa. Tamén hoxe por a Comisión Informativa acordouse someter ao pleno o seguinte: aprobar a modificación do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Gil e o Concello de Chantada para o funcionamento, execución e entrega das obras de construción dunha ponte sobre o río Asma que consta no anexo á presente proposta. Aprobar o gasto plurianual por excepción dos seus límites de conformidade co disposto no artigo 175.5 do Real Decreto Legislativo 2004, 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Haciendas Locais de acordo coa seguinte distribución de anualidades: 2026, 25.150 euros; 2027, 67.500 euros; 2028, 195.000 euros; 2029, 387.150 euros; total, 675.000 euros. Facultado ao alcalde do Concello de Chantada para a asignatura do convenio e a realización das actuacións que resulten necesarias para a súa comunicación e execución. Ben, por a nosa banda, pois, as mudanzas que se introducen no convenio parecennos positivas, dunha parte porque o que indicaba o Ministerio de Facenda de que había que modificar a cláusula, lóxicamente, pois é algo que é axustarse á legalidade, non podría ser de outra maneira. Despois, a contía que teria que poñer o Concello ao descender, pois entendemos tamén que é algo positivo para os intereses da Facenda local. O que si insistir no que xa dixemos no outro pleno, nós cando se aprobou o convenio inicialmente, pois dixemos que o propio Concello tamén podría propor modificacións, e nese sentido pois reiteramos que nos parecería a solución máis axeitada esa outra alternativa que se barallaba no documento que o Concello mandou á Xunta, que sería moito menos metros, máis recta e máis racional, sería tamén máis racional do punto de vista do deseño urbanístico. Por lo tanto, nese sentido, pois, facemos un apelo a que, se ainda é posible, pois, que se escolla esa alternativa e non a alternativa moito máis curva e, ao noso entender, pois, peor que a que está neste momento sobre a mesa. Bueno, vexo que non mentíamos cando fixemos a moción no seu momento. O convenio vai para adiante, a ponte vaise conveniar no mes de setembro e vaise facer. Por tanto, a primeira fase, que é traer unha inversión de máis de 4,5 millóns de euros de parte do Ministerio de Transición Ecológica, invertida pola Confederación, a proposta do Partido Socialista, é unha inversión moi importante para a Chantada. Unha inversión que vai abrir aquela zona, pois, algunas posibilidades que antes. E esa parte modifícase agora con máis aportación por parte da Confederación e do Ministerio de Transición Ecológica e menos aportación do Concello, ergo dos veciños de Chantada. A partir de agora, pois, ábrense posibilidades de... Que posibilidades? Pois que, en función de como se vai facendo o proxecto, a máis está añadido no punto 9 no tema da modificación puntual do Peixón, que foi unha imposición, o sea, foi unha proposta da Confederación e, polo tanto, hai que facer o Peixón, e a partir de aí abre esa posibilidade de como se vai a facer a obra. Cal van ser alternativas e os veciños, no legítimo dereito da defensa dos seus intereses, poderán propor as alternativas que consideren oportunas, como é en dereito e non é desta maneira e non pode ser de outra maneira. Por lo tanto, a primeira fase está cumprida, non é puentecito, non é espacecito elevado, senón é unha ponte como ten que ser. E a segunda é, feito esta primeira parte, a segunda é, vai haber un proxecto, vai a ter exposición pública, vai haber afectados, vai haber alternativas, estudiémolas, traballemos sobre elas, en función dos intereses do conxunto da xente, optemos por ali. E eu, por tanto, só teño que dicir que estou moi contento con esta inversión de 4,5 millóns de euros que ven de parte da Confederación, de parte do Ministerio de Transición Ecológica, e, por lo tanto, é unha inversión que vai a quedar aí,
que é certo que vai a ter unha serie de tempo para o período de execución e que, a partir de aí, pues, que escollamos a mellor alternativa, como non podía ser outra. Ben, a verdade é que eu teño llelo dito por muchísimas veces tamén, que esta é unha obra que se ven demandando desde o século pasado. Entón, levamos 30 anos falando desto, coa Diputación, que era, en realidad, o mellor quen tiña que asumir este investimento desde fai tempo. Pero, bueno, non foi así. E, olha, agora que nos veña, neste caso, a Confederación, pues, con esa cuantía que dice vostede, da cual pues, o Concello tiña que poñer 900.000 e agora está rebaixado en torno a 500, pues, que é unha boa xestión que probablemente vostedes falarían co presidente da Confederación, non sei quen, pero eu ainda estuve onte con el, e, olha, pues, tanto a administración da Confederación como o Concello estamos super satisfeitos con este. Digo vostede moi ben. Olha, a Confederación, falábamos onte, ten técnicos que levan 30 e pico anos. Eu non son capaz de dicirle a un técnico o que ten que facer. Só me faltaría, non son ingeniero ningún, non? Pero en todo caso, que dice vostede, unha vez que sepamos como vai o proxecto, despois de revisalo, e algúns dos veciños que están aquí que o poden ver, e que se lles diga, dice, oye, e por que non se opta por esta opción en vez de por esta? Bueno, pues a partir de aí sí que se poden decir cousas, mentras non. E, oye, tal e como está configurado o proxecto, ya a modificación puntual que lle presentou o Concello á Xunta de Galicia é a que propuxa a Confederación Hidrográfica, os técnicos da Confederación Hidrográfica. Nós non temos técnicos no Concello que podan dicir que para 500 anos non haxa ninguna inundación provocada por a ponte se chega a haber un caudal excesivo. Non se sabe que dimensión hai que lle facer a ponte nin que seguridade, non sabemos esas cousas, non? Entón, en todo caso, temos que confiar nos técnicos da Confederación e a partir de aí, insisto, cando sepamos o proxecto, realmente analizalo, preguntar e se somos capaces de adaptalo mellor a cidadanía de Chantada ou os interesados por onde lles vai pasar, que indudablemente van a sufrir expropiacións, pois así o faremos. E se non, pois, sentindo moito, esta obra é unha das obras que non pode perder este Concello, e non o vai a perder. Entón, pasamos a votar esta modificación. Votos a favor? Unanimidade. Punto 4. Cambio de titularidade do vial provincial municipal de Estrada Lugo P1808. Ditame da Comisión Informativa. Dictaminarse pola Comisión Informativa a seguinte proposta de acordo ao Pleno. Primeiro, aceptar a cesión proposta pola Diputación Provincial de Lugo a favor deste Concello de Chantada do ben de maneira de uso público seguinte. Denominación provincial N540A-Quinta Línea, Código Provincial UP1808, tramo A, longitud de 375 metros, coordenadas UTM29, TRS809X6707 y 4117702 e X6688. Lugar, Quinta Línea, Parroquia de San Salvador de Chantada. Facultar ao señor alcalde don Manuel Lorenzo Rodríguez para a asignatura da acta de cesión, en o seu caso, para os efectos a que se refiren os apartados 6 e seguintes relativo ao apoio do decreto 66/2016, polo que se aproba o Regulamento Xeral de Estradas de Galicia, comuníquese esta acordo a Diputación Provincial de Lugo para os efectos oportunos. Ben, nós neste asunto, pois, por unha parte valoramos positivamente que unha parte que está, digamos, integrada na malla urbana, pois pase á titularidade municipal, porque iso evitaríalle a veciñanza en caso de ter afectacións nalgún tipo de licenza ou solicitude que fagan, pois o trámite coa Diputación, porque xa sería de titularidade municipal, entón por ese lado ben, pero polo outro tamén temos sentimentos encontrados porque hai moitos núcleos rurais e moitas pistas que non están nas condicións de mantemento que terían que estar, e a propia estrada que se vai ceder pois podría estar incluso cun firme mellorable neste momento, non? Unha vez que se cede algo, pois o ideal é que viñese en condicións óptimas. Entón, nese sentido, pois creemos que se o Concello que ten ainda non ten ben mantido, pois asumir máis aínda, pois en certa medida é arriscada, non? Porque cada institución debe facerse cargo do que é seu en boas condicións. Está claro que a Diputación de Lugo non está cumprindo con Chantada, está tamén claro que ten moitos kilómetros de vías, entón todo o que sea desfacerse delas vai non facer encantado,
pero, bueno, temos tamén ese hándicap de que non estamos como concello tendo, sobre todo no medio rural, as pistas e os núcleos rurais, en moitos casos, pois nas condicións que deberían estar. Entón, nese sentido, pois temos esa balanza, non? De que hai aspectos positivos, sobre todo pensando na veciñanza e na integración na malla urbana que ten ese tramo, pero tamén hai aspectos negativos de que a Diputación non está cumplindo con Chantada, pero tampouco o Concello está cumplindo coas parroquias do medio rural. Bueno, en concreto, indo ao punto concreto, que é o tema da cesión de 375 metros, bueno, todo que sea, como dixo no convite de comisión, acercar a veciñanza, os servicios, que podamos mellorar o máis rápido posible, parecenos. Por tanto, nese aspecto, e centrarnos e ceñirnos concretamente eso, nos vamos a votar. Ben, indudablemente a Diputación de Lugo, pois, mellor neste momento non está cumplindo con Chantada, ou mellor non cumpliu nunca, non? Pero o feito é que este cambio de titularidade da vía esta, que 300 e pico metros, que se lle pasa ao Concello, vai en beneficio da veciñanza, como dice vostede. Se vai en beneficio da veciñanza, pois, vamos a aprobar. E lle digo unha cousa, se houbera que votarlle aglomerado, eu ainda pasei outro día por ele, precisamente para ver en que situación estaba, non? E salvo o último tramo, antes de chegar á pista que vai a Santa Uxía, sí, ali ten un tramiño que, bueno, pois viñolle ben bacheado, pero ainda que houbera que darlle aglomerado en quente, o custo deso serían 3.000 e pico euros. Entonces non vamos a deixar de facelo porque, oye, póñannos esta vía desta maneira, porque ao mellor o que fan é, bueno, pois se queren desta maneira tampouco lle la damos. E lle digo outra cousa. No mes, nese mes que se pediu, debe ser a finales do ano 24, pedíaselles tamén o tramo da Costaña. Nos daríamos de servicio á Diputación desde a carretera de Lalín ou por Luís Campo, ou pola Gaiteiro de Barrio, non sei que se chama, e que nos cederan eles a Costaña para destinala, pois, incluso a vía peatonal, porque ao parecer hai cantidad de xente que pasa por ali de unha maneira inusual, e que, bueno, en calquer momento pode haber un atropello sin problema ningún. Entón, nos pasaríamos a peatonal, entraríanse os que teñen garaxes desde arriba, do único servicio para a xente que ten, insisto, garaxes, e, bueno, esperemos que nos lo comuniquen probablemente para o próximo pleno. Eu contaba que viñeran a este pleno as dúas, pero, bueno, de momento a outra está sin facer a cesión. Esta vamos a aprobar, indudablemente, para eso solicitamos, e esperemos que nos chegue a outra tamén canto antes. Pasamos a votar, entón, votos a favor deste punto, votos en contra, abstencións. Punto número 5, recuperación de espacio de titularidade pública en Quinzán das Pedras, ditame da Comisión Informativa. Dictaminos por la Comisión Informativa. O seguinte asunto é propuxo que o seguinte acordo desestimara que debe ser presentado como José Otero van recuperar a posición do camiño público situado en Quinzán das Peras, requerida a propietaria da Casa José Luis Otero Van para que no plazo que a tal efecto sinale o arquitecto municipal acometa a renovación da mesma reponiendo o seu permitido estado camiño ocupado. Cuarto, advertir ao requerido que transcorrido o bendito plazo Concello a través do personal propio gallego realizará o acto por sí con todos os gastos a cargo do mesmo, incluídos os honorarios dos cans. Ben, nós xa lle formulamos as nosas dúbidas na Comisión Informativa sobre este asunto, porque, entre outras cousas, hai algunhas deficiencias ao noso modo de ver, tanto na tramita, no que é o expediente, non? En primeiro lugar, votamos de menos que haxa unha planimetría que con esa atitude pois verifique que efectivamente eso é terreo público ou non, cousa que tampouco hai. Das testemunhas que aparecen no expediente, pois o que se pode inferir é que eso leva feito máis de 40 anos. De feito, estamos falando aquí dunha persoa que xa está afinada, deberíase notificar aos seus descendentes en todo caso. E a parte de levar todos eses anos feito, porque xa fixeron incluso os pais desta persoa, o Concello asfaltou ali e fixo actuacións nese lugar. Por lo tanto, en todos eses anos que o Concello en ningún momento reclamase ese ben como público e que agora teña tanta certeza según o informe técnico, pois a nós parecenos un pouco
chocante, non? Despois este expediente tamén pois, estendeuse bastante no tempo a súa tramitación. Vemos tamén que en algún momento por parte se falou de que se iba a chegar unha proba pericial que despois non se debeu achegar, ou polo menos non vimos no expediente, pero xa digo, non aparece esa planimetría. Os propios informes municipais recoñecen que non hai un catálogo municipal de camiños de titularidade pública, que é algo que está marcado na legislación, que desde que levamos aquí temos reclamado en diferentes ocasións sen éxito. Falóusenos unha vez de que había un disquete por aí polo Concello, cando os disquetes, pois mire, xa o CD caducou, estamos xa cas memorias cos pendrives, imagines o disquete. Pero quer dicir que eso nunca tuvo unha concreción, entón creo que o Concello neste sentido ten que facer un esforzo maior pois cunha planimetría e verificando con exactitude, pois igual que se contratan empresas para facer outro tipo de actuacións, pois nestes casos ao mellor tamén hai que facer, non? Porque hai que, quer dicir, unha vez que se demole algo non hai volta atrás. Se demole algo e despois iso non se dá resarcido, entón hai que facelo, digamos, pois con total garantías cando a administración pública adopta algo con esta contundencia, non? Nós na comisión tamén pedíamos que comparecese o arquitecto municipal, dixésenos que xa facía os informes, que non era posible. Bueno, pois gustaríanos tamén porque ao final esta situación chégase todo por un informe técnico, que é o que di que parece ser que hai unha columna que sí que podería estar, pero xa digo, a verdade é que lín o expediente, mirei varias veces, os meus compañeros tamén, e as conclusións non son nada claras como para tomar un acordo con estas, digamos, con esta contundencia. Entón, nós acolléndonos ao artigo 92.1 do ROF, o que imos pedir é a retirada do asunto, que se complete a documentación e se acheguen novos informes para ver se efectivamente eso está en terreo público ou non, e despois, pois sí, que xa con toda a documentación sobre a mesa, pois habrá que tomar unha decisión, pero xa digo, nós neste momento, co que temos aquí no expediente, pois formúlanos moitas dúbidas e ante a dúbida o máis prudente non apoialo. Bueno, a verdad que outro falar de segunda vez, a veces os argumentarios pois son os que son, e coincido neste aspecto co que acaba de decir o doutor. Eu tamén no expediente xurdenlos moitísimos. E a veces o refraneiro así aldeano de que os pleitos entre pobres terminan mal e terminan en conflicto, seguramente as cousas non terminan. Quero dicir que isto nace no que nace, ten o recorrido que ten, e, bueno, a verdad que visto o que vin, pois, xurdennos moitísimas dudas na composición do propio estudo. Hai tempo que levamos reclamando un inventario de camiños municipales, ao mesmo tempo que levamos reclamando un inventario de vías municipales, de vías municipales e vías cívicas. É importante que o Concello sepa o que ten. É importante que sepa o que ten tanto camiños, como tanto a vías municipales como vías inmuebles, porque xa se fixeron inversións na adquisición de casas, etc. E, por tanto, tendo eso e tendo inventarios de camiños, pois seguramente nos evitábamos moitos problemas. Por tanto, nós tampouco vemos isto, e porque que non vemos e tiempos máis. Ben, eu antes de nada adiantáronseme porque teñolle que pedir disculpas á súa viúda, á súa filla, ás súas netas, ao seu xenro. Eu encontrei un outro día na comisión informativa, non sabía que iba a vir este punto, e o que me sorprendeu é que lle dicía o señor secretario, dicía, pero como estamos falando aquí dunha persona amiga e fallecida, pero bueno, o expediente ven desta maneira, de todas formas, cando lle cheguen a vostedes novas comunicacións, van a chegar a nome de vostedes. E pareceme moi ben a aportación que fai Xente Parada de retirar este punto da orden do día. E nos isto vennos desde moi vello, e o que hai, bueno, pues un enconamiento, por así decirlo, dunha persona que non lle quero poñer nombre, pero que, bueno, pues o mellor tiña que estar en outros sitios e non estar tocando as narices continuamente e vindo ao Concello 3 ou 4 veces por semana. E o que me fastidiaría a min é terlle que dar a razón. Entón, vamos a deixarlo. Recabar, según o informe do secretario, ten pouco recorrido, pero bueno, si podemos recabar máis información, si a propia familia ou os propios interesados nos poden decir cousas ao respecto, pois eu encantado. O que temos é que cerrar este asunto porque eu non quero ver, vostedes a mí non me molestaron en ningún momento,
Algo alguna vez que falei co Luís para descanse 2 ou 3 veces e que estaba home apenado e nervioso por este tema. É un tema que non ten recorrido, é simplemente inquina de outra veciña, joder, para facer dano. E a min estas cousas sí que me repatean, porque é maldad. Todo nese sentido parece me ben a idea de... Eu tiño pensado dicir, desde seguir debatindo, deixalo sobre a mesa, recabar máis información, e se lle podemos dar carpetazo de aquilo poda seguir ali, ben. Se é ao revés, pois non teríamos outra alternativa que pedirlles a demolición, porque se se demostra que bien público terreno e iso se fixo hai anos, ainda fora fai 40, 60 ou 100 anos, o que fora, non hai ningún terreo público que prescriba calquer cosa que se fixara nele. Entón, non nos queren engañar, insisto, ojalá podamos determinar que aquilo se fixo ben e que está ben no seu sitio, e se é outra cousa tamén lo vamos a decir. Entonces, vamos a deixar este punto sobre a mesa, recibirán información fidedigna do que estamos a facer, e pues, ojalá non teña que vir ao próximo pleno ou que veña para decidir unha cosa que a mí me gustaría que fora no sentido que eu penso, e non no sentido que venga. Votamos a retirada. Votos a favor? Unidad. 6. Moción por chantada interior galego vivo, comisión seguimento, acordos plenarios, ditame da comisión informativa. Se non teñen ganas de seguir aquí, poden marchar. Non digo porque non hai que estar hasta o final. Vostedes, non sí que temos que estar ao final, pero vostedes podense levantar e marchar. O sea, Gracias. Venga, hasta ahorita. Acordo. Proposta da Comisión Informativa de Acordo sobre a moción presentada polo Grupo de Barrio Vivo, constituir no prazo dun mes unha comisión de seguimento dos acordos plenarios onde se informe do estado de desenvolvemento dos acordos adoptados pola Corporación, cando menos deberá constar. Área responsable, previsión da ejecución, as distintas fases, aproximación orçamentaria ate o seu cumprimento de ser o caso, contactos mantidos coa administración competente para que execute os acordos, aquelas incidencias que pudesen producirse para o seu normal de ejecución, prazo previsto no inicio, cuantía orzaria estimada posibles, 2. Convocatoria desta comisión farase de maneira bimensual para levar a un control de seguimento dos acordos. 3. Publicar portal de transparencia do Concello de tratadas actas plenarias e as mocións aprobadas no prazo máximo dun mes, incorporando ligazón visible no sitio principal, clasificadas e agrupadas por áreas competentes e ou afectadas, así como o nome do grupo proponente. En aras da transparencia e da participación cidadá, as actas desta comisión con información sobre o cumprimento dos acordos farase pública no portal de transparencia. Adoptar os acordos e trámites necesarios para poder comezar coa retransmisión dos plenos. Ben, o sentido desta moción é que ao longo da nosa estancia nesta corporación pois temos traído diferentes iniciativas, outras de outros grupos, algunhas felizmente pois foron aprobadas por unha maioría ou incluso moitas por unanimidade, pero despois moitas veces non se concretan os acordos ou non hai un seguimento ao noso entender axeitado deses acordos, non? Hai algúns concellos que teñen esta comisión de seguimento. Outra posibilidade é incluir tamén na comisión informativa de réxime interior pois un punto que vise sobre estas cuestións, sobre o seguimento dos acordos, e entendemos que sería unha maneira pois de levar un control sobre eses acordos e conseguir unha mellor execución dos mesmos. Despois tamén se pide a publicación das actas dos plenos, que somos dos poucos concellos que non está, digamos, elevando as actas en tempo e forma das sesións plenarias, cando é algo, pois, os plenos son públicos e as actas son públicas, pois que mellor que telas tamén na web. E, por último, pois tamén a retransmisión dos plenos, non? Que moitos concellos xa o que están facendo é incluso colgando os vídeos dos plenos en vez de as actas en PDF. Nese sentido, os trámites necesarios para facelo pois serían sinxelos porque o material xa está cedido por parte da Diputación con fondos europeos
como nos ten pois, ilustrado Ledo Cores ao respecto, cando foi preguntado nun pleno, pois sería tan fácil como facer un acordo de pleno para iniciar esa retransmisión, que non entendemos por que se está adiado tanto, porque xa hai moitos meses que ese material se entregou, non? Entón entendemos que todo o que se está formulando aquí sería de fácil, digamos, consecución, e esperemos que poda seguir adiante. Por nuestra parte, lo interesante es como cambiamos de opiniones varias veces como partido, principalmente porque lo primero que opinamos y reflejamos aquí en la comisión fue que cualquier tipo de medida que fuera a favor de la transparencia, pues estamos totalmente de acuerdo. Sí que es cierto que después, volviendo a leer, y sobre todo después de la intervención del alcalde en la propia comisión, sí que dijo algo que nos llamó bastante la atención y que nos hizo reflexionar al principio, que es el tema de que sí que es cierto que ese punto que habla de constituir una nueva comisión de acuerdos de primeras no nos parecía del todo bien, porque al fin y al cabo es otra comisión, pagar otra vez a los consejeros por venir aquí y tal, no nos parecía la mejor opción, cuando había otras fórmulas. Entonces veníamos con la idea de proponer, si ese punto de esa comisión, darle una vuelta. Pero sin embargo ahora sí que es cierto que en la defensa de Antón sí que comenta la posibilidad de meterlo en el punto como un punto dentro de la comisión de régimen interior, por lo cual no habría nada, no afectaría absolutamente nada a nivel hacienda pública, hacienda local, podemos decir. No hay más gasto, estaría dentro de la propia comisión que ya tenemos reflejada y a la que ya tenemos que asistir. Entonces, bueno, como mucho la propuesta podría ser que quede reflejado específicamente en este punto, que se aclare que sería parte de la comisión que ya hay, no genera una comisión nueva, pero por todo lo demás, efectivamente, si se aprueba ese punto para evitar ese gasto extra, todo lo demás, lo que sea transparencia, que cualquier persona pueda ver qué se acuerda, qué se habla en los plenos, qué se retransmita, como ya otras veces tenemos expuesto, que nos parece más que decente, estaríamos totalmente de acuerdo en esta opción. Ben, pola nosa banda, oye, o punto ese que decides vos, cando se convocan as comisións informativas, esta, se non é cada 2 meses, cada 4, por exemplo, podría vir o punto ese de facerlle un seguimento ás mocións que se aproban aquí ou aos acuerdos plenarios. Entón, pola nosa parte, non hai inconveniente ningún, non? Eu, en todo caso, despois do outro día, despois de ver a comisión informativa do Luns, o que collín é un programa electoral do PP, do ano 23. E, olha, a miña sorpresa é que, moito me equivoco, senón a final de mandato, vámoslo ter superado con creces. Algúnas cousas ao mellor non están feitas, como pode ser o plan xeral, que están con ida voltas, isto é o conto de nunca acabar, non? Pero outras cousas, se non están terminadas, van a estar pois, moi perto de terminarse. E é máis, despois empecé a redactar unha serie de cuestións que non iban no programa e que as vamos a conquerir tamén. Unha delas vai a ser a ampliación do paseo fluvial. Eso sí que o le damos, o vais a facer lógicamente, pero o que non estaba previsto con a Confederación, o punto que acabamos de falar, esa inversión para facer a ponte sobre o río Asma e o novo acceso hacia a avenida de Monfort, que o tiñamos planteado nós para insistir ca Diputación, pero olha, cousas que ao mellor non estaban previsto que se conseguiran e vamos a conseguir. Para min é a mellor maneira de que cando se presenta alguén a unhas eleccións cumprir co que promete, co seu programa electoral. Indudablemente, moito me extraña que cando vayamos a analizar propostas que se fixeron aquí de mocións que foron dirixidas ao Goberno Central, a Xunta ou a Diputación, que a maioría delas probablemente ao mellor nin as leeron, non? Porque eu tamén lles digo unha cousa, cando se veñen con mocións tipo, con mocións que non hai maneira, que o Concello non ten competencia ninguna sobre a seguridade social. Se che preguntan algún consello, podelo dar, pero imagínese vostedes, que capacidade temos nós para decir que se aumenten as pensións. É un falar, non? Pero, bueno, pola miña parte, pareceme moi ben eso. Se non é cada 2 meses que pode haber comisión de régimen interior ou non, realmente sempre hai, non? Pero cada 2 plenos que veña un punto dicindo onde se tomaron neses 2 plenos, ou incluso en anteriores, os acuerdos que se tomaron de mocións e en que situación están. O que lle digo é unha cousa, as que se aproban, que van dirixidas ao Concello, casi lles garantizo que están cumplidas ao 100%. Outras sí que xa non é competencia nosa, porque incluso vostedes poden facer o propio
seguimento. Se os dos ollos veñen con algunha moción para que sea debatida e aprobada, poden facer o seguimento na Diputación ou no Goberno Central. E vostedes poden facer seguimento na Xunta, no Goberno Central, na Diputación. Outra cousa é que lle fagan caso, claro, iso xa cada un ten que examinarse a si mismo. Entón, se deixamos a moción nese senso de que vamos a poñer canto antes a funcionar as cámaras, que eu xa lle lo dicía outro día na comisión informativa. A min as cámaras non me poñen medo ningún, e máis, favoreceronme sempre. Esperemos que a partir de agora que vaya a ser o mismo. Esta vez, para poñer a funcionar as cámaras canto antes, que incluso a mellor teño que vir a Diputación para darnos instruccións, pero bueno, como sexa, non? E cada 4 meses na Comisión de Régimen Interior veña ese estudio dos plenos anteriores, a ver en que situación están as mocións que se aprobaron. Por a miña parte, dámoslle para diante. Que lle parece? Nos parece-nos ben que se iso permite sacar o acordo. Despois, se me permite responder un segundo, o que se dicía de que unha comisión nova sería retribuída non ten por qué. Hai, por exemplo, xa hai a comisión, no seu momento fixeras unha comisión do sector lácteo que non foi retribuída, ou hai a comisión que se fai de comercio que tampouco é retribuída. Non todas as comisións son retribuídas. Bueno, en todo caso, o punto podría ser incluir na orde do día da Comisión Informativa de Réxime Interior, Urbanismo, Obras Públicas e Servizos, cada dúas, polo que se dixo, pois o seguimento dos acordos plenarios, como sigue xa o acordo. Entón, o punto 2 xa non habría que poñelo, porque xa iría no 1 dos 2 meses. Sí, cada 4 meses. 3 Claro, comisións destas claro, incluídas na... cada 2 comisións. O punto 3, que é a publicación das actas no portal de transparencia do Concello, entendo que non ten problema ningún, ou ten? Non se están metendo. Non, pero vamos, eso. Entendo que non ten problema ningún. E o da retransmisión dos plenos, e tamén estamos todos de acordo, pois tamén xa queda igual. Bien, pues. Bien, o sea, eliminaríamos o punto 1 e o 2. O punto 1 modificaríase, en vez de constituir no prazo dun mes unha comisión, sería incluir cada 2 convocatorias da Comisión de Réxime Interior, bla, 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 ao seguimento dos acordos plenarios, tal, aí quedaría igual. Que o teríamos moito máis fácil. O 2 suprimiríase e os outros quedarían igual. Se vostedes os dous, ou 3 ou 4, me piden unha reunión conmigo que nunca o fixeron, non teñen convite ningún reunirme ainda que non haxa que non fai falta esperar eses 4 meses. E, oye, queríamos falar contigo destas cousas, sin problema ningún. Como falo de vez en cando, pois para adiantar un pleno, retrasalo ou calquera outra cousa. Se os dous portavoces, ou incluso acompañados por algún dos seus compañeiros, dicirle que nos gustaría facer un repaso, teño que dicir uns días antes para preparar un pouco. Se me piden, dice, oye, as mocións de todo o ano, de o que levamos de ano, cales están conseguidas e cales non. Que preguntar e mirar a ver en que situación están, non? Porque de memoria, eu sei que a maioría, as que nos corresponden a nós, digolles casi con toda seguridade, con 100%, están conqueridas. As outras xa non é cousa mía tampouco. Entón, Sí, eso pensa. Bien. Non penso. Unha vez a transparencia da participación cidadá, estas actas da comisión, é dicir, a comisión que presuntamente Ese punto habría que suprimilo porque as actas da Comisión Informativa non se están publicando. Non hai por que publicarlas. Entón, o 4 e o 2 suprimiríanse. Ou non ser unha comisión ex novo, non se pode aplicar o 4 de los convocatorios desta comisión, adoptar os acordos de trámite necesario para comenzar mal. Todo o que se refire a esta comisión nova que se quería facer eliminas. Sí, no. Do que se acorde nas comisións informativas queda aí. Sí. A relación de fonte queda aí. A comisión informativa é un estudio para o pleno, pero así decir, podes publicar cousas da comisión informativa que despois se modifican no pleno. Entón, non se pode estar mal informado da ciudadanía. xa se publicaría a acta do pleno. Exacto.
Ben, por unanimidade con esas modificacións. Temos que votar. As dúas cousas. Bien, Das emendas, máis votamos a introducción das emendas, votos a favor. Unanimidade. E votamos a comisión das súas emendas. as emendas introducidas. Votos a favor da comisión. Moción presentada ao interior galego Vigo, melloras en celebración de festas patronais, ditame da comisión informativa. Dictaminado por a Comisión Informativa, propuse a acordo o seguinte acordo. Se verifica oportunamente co máximo grado de rigor o cumprimento por parte de todas as instalacións de feira que se instalen durante as festas patronais os requisitos de seguridade técnicos e de funcionamento legalmente previstos. En cumprimento do artigo 7b do Real Decreto 2/22 de decembro se impida o uso a través de imaxes sexistas nas atraccións, desenvolvendo un código de boas prácticas para entregar aos feirantes. Que durante todos os días das festas patronais de Chantada haxe 2 horas ao día de atraccións sen música ni luces para evitar que podan ser desfrutadas por todas as persoas e, nomeadamente, por os que padecen cualquier tipo de hipersensibilidade sensorial e máis tamén por as súas familias. Que se teña en conta na localización das atraccións orquestras ou cualquier outro potencial emisor de ruido o dereito ao descanso na vizinanza con especial sensibilidade e respecto ás zonas onde se concentra de forma específica un maior elevado número de persoas vulnerables, como é a residencia de maiores de Chantada. Sí. Ben, as propostas que facemos nesta moción, pois explicámosla xa un pouco tamén na comisión informativa, acaba de lelas agora o secretario, entendemos que con vontade pois serían bastante doadas de aplicar e de feito esas 2 horas para que todas as crianzas podan disfrutar das atraccións sen ruído, pois xa existen en moitos concellos e as localizacións, pois entendemos que na Rúa Taboada non é unha localización axeitada porque hai unha residencia de persoas maiores e vulnerables que durante bastantes días ao ano, entre festas, feira do viño, etc., pois ven conculcado o seu dereito ao descanso e existen outras localizacións nas que se poderían pois, situar. Entendemos que son acordos que se poderían implementar se hai vontade política, non? Igualmente, pois, o da seguranza pois, e o de non incluir publicidade sexista pois é algo que está na legislación e que, polo tanto, é un recordatorio de que hai que cumprir esa legislación. Sí que nos sorprendeu na comisión de que fose acollida con certa hostilidade a proposta, supoño que ao mellor porque ainda non leran a moción ou non falaran entre vostedes, pero entendemos que é unha moción que non ten, digamos, ese espírito negativo ou de criticar o que son os festexos ou senón todo o contrario. O que busca é mellorar que sean, digamos, as festas que fagamos e os festexos que fagamos o máis inclusivos, o máis transversais e de alguna forma que recollan pois eso que temos que buscar sempre as institucións, que é casar os dereitos que teñen o conxunto da ciudadanía. María. Por nuestra parte ya dejamos aunque nos reservamos, dejamos el sentido bastante claro, todo lo que sea, primero, cumplir la ley en los primeros puntos. Nos parece que, bueno, simpático cuanto menos que haya que traerlo, pero bueno, si se trae entiendo que es porque no se cumple hasta cierto punto, o sea que votar a favor de que se cumpla la ley nos parece más que obvio. La propuesta de que haya 2 horas de atracciones y música, obviamente todo lo que fomenta la inclusión también vamos a estar totalmente de acuerdo. El punto 4 es lo único que claramente nosotros no, pues nos falta Penela, justamente que tampoco estuvo en la comisión, nos habría gustado quizás ver un poco su punto de vista, que lo comente. Yo ahí es donde me pierdo un poco, de si los espacios están en base a control de contingencias, en base a si están ya seleccionados así por algún motivo o no. Yo ahí me pierdo, pero bueno, en todo caso aquí lo que se propone es tener en cuenta la localización para facilitar todo lo demás. Entonces, que se tenga en cuenta y se busque la mejor alternativa, sea mantenerla o cambiarla, también vamos a estar de acuerdo. Nuestra parte, totalmente de acuerdo con la moción y agradecemos. Eu que vos teño que dicir unha cousa. Se me decides que estamos incumplindo a lei, estamos correndo un peligro tremendo. E
se me decides que este Concello non está facendo un bon plan de seguridade desde fai anos con respecto ás festas, que se me decides tamén cambiar de ubicación, sí, a donde? Dios nos libre que cando non se podan meter aí as atraccións que volven para a calle nova, tremendo, non? O Mercado Bandeira, a Avenida de Monforte, para falar fora noso a zona do pabellón de deportes, que podría ser unha ubicación onde se botan os fuegos de artificio. Chantada é o que é, e desde fai muchísimos anos non ten espacios, ten un espacio fermoso que é o Parque Luís Arribadulla, pero que non vale para este tipo de cousas, non? Entonces, falamos, tuvemos comisión de goberno xa a medida tamén, falamos con o noso compañero, que por certo non está porque ten o seu pai, non sei se o daría, se o traerá xa de Lugo, xa, o vaya, non, bueno, pues, que lle saia todo moi ben, e oiga, ahora, encima das festas, non se pode vir con unha cousa destas. En todo caso, pasadas as festas, damosles un repaso, e a ver que podemos facer pois, para a Feira do Viño do ano que ven e para as festas do ano que ven. Ahora, lamentando moito, e insisto, ojalá estuvera o noso compañero que lles explicaría mellor, que non, probablemente non estemos cumplindo ao 100%, pero falando con outros compañeros meus, non de moi lonxe, estamos facendo bastante ben. E moito mellor do que se viña facendo fai anos. Eu sigo lles botando o reto, dixen yo outro día na comisión informativa. Iran facer as festas vostedes para o ano que ven. Entonces, traen as orquestas que queren con 20, con arreglo ao que aporta o Concello para as festas e que as cuotas que recuperen por aí, non? E ubícanse díganos tamén onde se poden ubicar. Nós non temos luces suficientes para ver onde poden estar as barracas. E teñan as cousas que teñan. Poñer ao 100% da población a favor, imposible. Que nos marchamos onde está a residencia e nos vamos para, eu que sei, para a Avenida de Monforte. Vai haber quen protesta ali porque van quedar algúns garaxes sin poder entrar ao garaxe e pintan a leche. O que hai que colaborar. E unhas veces unhos sintense perxudicados en beneficio de outros e outros en beneficio de unos. Entonces, teñolles que dicir que esta moción a vamos a rechazar e que, bueno, pues, insisto, si queren facer un estudio pasado ahora ao verán para anos vindeiros, pues podese facer nesa comisión que dicen vostedes que vamos a ter, que dicimos todos que vamos a ter cada 4 meses, un tema dos que se pode estudiar tamén, en régimen interior. Entonces vamos a votar... Se me permite cerrar a moción. Sí. A ver, simplemente lembrar que algo que xa puxemos no corpo da moción de que isto xa propuxemos con carácter previo a outros anos, non é que o traíamos ahora encima das festas, o que pasa que como non se nos fixo caso noutras ocasións, nin na Feira do Viño, nin na festas de Chantada, etc., pois o que fixemos foi ahora pasalo a moción. Entón, nese sentido, simplemente aclarar iso de que non é algo novo que traíamos ahora sobre a campá. E despois, pois, digamos, esa mau tendida para seguir falando do tema e leválo ás comisións, pois parecenos interesante, inda que neste momento, pois, polo que sexa, decidan non aprobar esta moción e agardemos entón que nese diálogo, pois sí que poda haber unha ubicación alternativa. O das 2 horas non entendo cal pode ser o problema neste momento para facelo. Eu entendo que en 2 horas sin ruído nas atraccións que é algo que se podría facer xa, e o resto, pois, cai de caixón, xa hai que facer, que é o da seguridade e o... Con respecto a esas 2 horas, na comisión de goberno falamos desto, non? E que no Concello tampouco hai petición ninguna por parte de pais ou nais que teñan problemática con estes nenos. Non sabemos cantos nenos hai en Chantada nas festas, o mellor hai 1 ou 2. Entón, poñer 2 horas para un neno ou 2, non sei se é un porcentaje suficiente ou non, que pudera ser, cuidado. Pero é que nós non temos constancia ninguna desas. Se vostedes son capaces de decirnos, oye, que hai tantas familias que nos dixeron isto, que nos firmaron este documento e tal e cual, pues pode ser facilmente asumible, non? Pero a xente de Chantada fala con nós un día sí e outro tamén,
Pero a mí nunca nadie me dixo nada deso, nin aos meus compañeros, que eu preguntei na mañá. Entón tampouco se pode vir con... E máis, cando se ven con este tipo de propostas, é moi doado e importantísimo traer alternativas. Porque agora pregunto eu, incluso vostedes os tres que están aí, se queren poden aportar algo. Que nos pregunten agora onde podemos ubicar as barracas en Chantada. A ver, o que non me parece son 200 usuarios que as súas problemas que teñen de non se poden comer solos, non necesitan todos os cuidados, necesitan dormir. Non é porque non dormas hoxe dalle unha pastilla porque vai a andar aí a tómbola, mañá dalle outra pastilla porque está aí a tómbola. Eu non sei, todos temos persoas maiores, ou tuvemos, todos necesitan empatía. Empatía. Sí, E non hai outro sitio... Eu que pregunto é onde podemos poñer as barracas? Durante moitos anos fui na calle Nova. Claro. Durante moitos anos fui na calle Nova. Durante moitos anos. Certo. E non... E aparte outra cousa, da miña forma de pensar, hasta lle dá vida ao pueblo. Que estén ali. Bueno, E non que estén naquel lado. Esa é a súa opinión. De acordo. Pero os ciudadanos todos da calle Nova, que tamén hai personas maiores na calle Nova, É moi grande. ao mellor hai tantas como na residencia. No, pero 200 dependientes non creo. Perdón, non o permite na calle Nova. O plan de seguridade, xa non o cumpliríamos con eso. Teríamos que ir a un espacio aberto, fora de Chantada. Entonces, é moi fácil falar, pero dar trigo é máis difícil. No, fácil falar, había que verse ali, como nos vemos nós os dous traballando con esa xente todos os días. Os días da feira do viño, os días da festa, é xente dependiente. Hai unha ala de psiquiatría que xente con unha serie de problemas para dormir que les afecta muchísimo. Pero é porque a residencia non nos manda un oficio dicindo todas estas cousas. Porque desde fai anos eu nunca recibí no Concello un oficio da residencia da gerencia ou incluso da de Vigo protestando por estas cousas. Nos falamos como traballadores. Nos falamos, Pero, é por eles, nós temos... Non me vale. Terá que ser algo da dirección da empresa e da inmensa maioría dos traballadores. E que, con todos os respetos e admitindo o que me están dicindo, que pode ser real, pero para onde levamos as alteracións? Que é o que quero saber. Que molestan ali a residencia? Por supuesto. Que se lles pide que a policía local cada pouco tempo vai por ali e sobre todo ao que ten xollo este que mete un volumen da hostia saltamontes e baixo, sale dali a policía, volve o mellor o que ya é que prohibir que veña porque o resto non é tan problemático, non? Pero tamén lles digo unha cousa. En Lalín o ano pasado quedaron sin atraccións. En algúns concellos quedan sin elas. Non son festas. Porque cando as personas, os pais e as nais non teñen a onde levar os nenos aos chiringuitos, a estos que se montan, pois as festas son de pena. Pero bueno, seguiremos estudiando o caso e a ver se somos capaces de comprar terreos cerca do concello, cerca do núcleo, e ao mellor sí que co tempo podemos dar outra alternativa. Ben, pasamos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Non fai falta para isto voto de calidad, non? Sí, voto de calidad. Oito, moción por Chantada Interior Galego Vigo por mor de recortes na Galiña Azul. Ditame da Comisión. Adiós. Ditaminouse que propuxen o pleno o seguinte acordo. A Corporación do Concello de Chantada dirixirase a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e a Conselleira Fabiola Castillo Martínez para trasladar a Interior a anterior exposición de motivos e demandar que se dote
ocurra con carácter inmediato xa no curso 2025-2026 a praza de Mestra suprimida na Galiña Azul de Chantada. Ben, é un acordo único que trouxemos desde o momento que nos enteramos de que se iba a producir o recorte desta praza de Mestra na escola infantil, porque, sobre todo, afectaría ao comezo do curso, ao mes de setembro, que na escola infantil pois, é o mes máis complicado, e como explicamos tamén na exposición de motivos, pois producir uns avances a respecto de algunhas cousas que nós demandábamos no pasado, pois a cociña que agora se vai facer, ou a ampliación dese módulo que tamén pedimos durante moito tempo, xa en agosto bueno, que se fixo en agosto do 22, pero que nós xa pediramos con anterioridade. Entón, ese módulo que sería o quinto da escola, pois tradúcese en que hai pois, unha maior presencia de cativos, non? Entón, con unha maior presencia de cativos, desde o noso punto de vista, o que non ten sentido é que na relación de postos de traballo que fai a Consellería, que non se dote esa praza de mestra, non? E a mestra que estaba actualmente en Chantada, pois o que se despraza é a súa praza bueno, despraza, a súa praza de Foz. Entón, a solución que, como se explicábamos tamén aquí, a solución que a Consellería daba, en principio, pois é no mes de outubro de cada ano, pois dotar con personal, con arreglo pois ás necesidades, pero iso, lóxicamente, non solucionaría o mes de setembro, que é o máis complicado, e redundaría nunha mingua de calidade no servizo. Nós xa temos dito aquí en moitas ocasións que non pretendemos que Chantada teña, digamos, privilexios, nin que teña máis cousas que outros territorios ou outros concellos, porque tamén creemos na igualdade entre cidadáns, pero tampouco podemos ser menos. Entón, o que non nos parece de recibo é que haxa outras escolas nese sentido, no rateo alumnado e docencia mellor dotados, é que a nosa escola infantil, pois que nese sentido vai a perder unha praza de mestra ou unha mestra no inicio do curso, cando é o momento da adaptación das crianzas, e sempre é pois, o período máis complicado, sábeno ben pois, as persoas que teñen sido usuarias da mesma, non? Entón, nese sentido, pois, gustaríanos que se adoptase este acordo para que, como corporación, haxa este acordo explícito de demandarlle pois, á Consellería que dote esa praza na relación de postos de traballo, que poña solución xa desde o mes de setembro, con independencia de todas as xestións, que supoño que xa farían algunha, porque xa se nos dixo na comisión que falaran coa xerencia de Lugo, ou coa xefatura territorial, non lembro agora, creo que foi coa xefatura territorial de Lugo. Entón, nese sentido, pois, esperemos que isto se poda solucionar, porque vos servizos públicos, e sobre todo servizos públicos esenciais para a conciliación, como pode ser a escola infantil, pois redundan moi positivamente no concello e tamén na fixación de poboación. Tal como comentamos en la comisión, todo lo que habíamos dicho de aquellas incluso que íbamos a consultar efectivamente, lo que se está comentando ahora, que esto sería para el inicio de curso, pero sí que es cierto, como se comenta, que viene siendo ese periodo un poco más importante. No es competencia de este concello, pero tampouco creo que todo lo que sea derivar a la Xunta ou incluso al Gobierno Central, hay que decirlo, bajo la premisa de no nos van a hacer caso, podamos pasar o simplemente no hacerlo. Entonces, si como corporación efectivamente podemos trasladar nuestro posicionamiento, aunque luego no lo lean, nosotros jugar nuestras cartas, me parece que es interesante. Así que por nuestra parte estamos de acuerdo con la moción. Ben, na moción dínse cousas que non son verdade. Que se vai eliminar unha plaza, non é verdade. Esa plaza vai se cubrir, según me dixeron a mí, a gerencia do consorcio, a 1 de outubro. Estarán sin cubrir unha plaza. Nos primeiros 9 ou 10 días de setembro só van, digamos, o profesorado, o personal do centro. A partir de aí empezan a distribuir aos nenos, a evitar as persoas para estar con eles, estarían pois, en torno a 20 días en unha persona, pero non se amortiza a plaza. A plaza vaise modificar a RPT precisamente da Galiña Azul de Chantada para que siga con esa plaza. A persona que se desplazou para a Foz outra vez, claro, é dos Aviñaos, según me enterei, eu non o sabía, non? Claro, esa persona loitaba por quedar aquí, eu por min, ojalá quedara, que me importa, non? Pero non, porque ela veu desplazado no seu momento de Foz para Chantada e eu lles decía por que se facía este, digamos, desplazamentos de personas de unhas Galiñas azuis para outra. Cando faltan menos en algunhas, queda unha persona ou dúas
digamos, sin traballo suficiente ou que sexa, e dice, oye, onde hai necesidades? Pois en Foz hai unha necesidade en Chantada e esa rapaza, bueno, pois non sei se en convenio co asunto ou non, acercabas ao Sabeñado e pediu ir desplazada para aquí, pero ahora ten que volver para a súa plaza, non? Isto que no ditamine a Xunta. Despois dice vostede, gracias a que pediron, eu teñolles que dar os programas electorais dos 3 ou 4 últimas eleccións, porque non sei se te acordas, Cati, se nos programas electorais iba a ampliación da gardería, o funcionamento da... Claro, resulta que son vostedes, afortunadamente, cando veñen con estas cousas, o que temos que fazer, bueno, usted venme con isto, gestione. Porque, joder, é que encima de que consigues cousas que son importantísimas gracias a mí, no. En todo caso, tamén lles digo unha cousa. As gestións que fagamos, para iso estamos aí. Temos que facer e punto. E seguiremos facendo. E o que se fai en Chantada en outros sitios é co diñeiro de todos os cidadáns que nadie pon nin un puto duro do seu bolsillo para facer cousas. Entonces, nós seguiremos traballando desa maneira. E, oye, que me enterei tamén por personas da gardería porque creo que non é o sitio para facelo tampouco. Sobre a cuestión de fondo, que é o que se pide aquí ao acordo, esta moción, lóxicamente, non é que inventemos nós, senón que é unha moción que sai dunha problemática que se nos traslada, onde nos asesoramos, lóxicamente, pois, coas partes afectadas, en este caso, pois, coa escola infantil, consultada tamén a AMPA, e un pouco que se nos traslada esta realidade, e a realidade é que o curso vai empezar en o mes de setembro, máis complicado na escola infantil. Non é verdade que sea o máis complicado. Non é verdade, iso non é verdade. Non é verdade. Pois non sei con quen fala, porque se fala cas traballadoras da escola infantil, que entendo que son as que máis saberán disto, porque son as que están ali todo o día. Claro que falei con algunhas son as que din que o período de adaptación que máis complicado que é o mes de setembro. Entón, me dixeron a mí non, porque os primeiros 9 días van estar elas solas ali, facendo a programación, me imagino. Sí, pero hasta o mes de outubro son máis de 9 días. 20 días. Sí, pero son os máis complicados. Vale, 20 días son os máis complicados. E sí que o que se fai é sacar unha persoa que estaba traballando en Chantada. Que non se vai quitar. Que non se amortiza. Non vai empezar o curso. A plaza non se amortiza porque non se creou unha relación de postos de traballo desde a Xunta. Que lle estou dicindo que se vai facer a modificación de... Vaise facer, pero non se fixo cando había que facer. E esperan tela para 1 de outubro. Entón, xa está, onde está o problema? Eu entendo que intente justificar a Xunta porque é da súa cor política, pero neste caso están poñendo a Xunta e os intereses da Xunta á realidade, que é un servizo que fai ben a cidadanía. Está absolutamente equivocado. Entón eu entendo... A maneira de ser non me conoce ben. Non eu a Xunta teñolle que dicir o que lle haxa que dicir. Pois neste caso non lle dixo o que tiña que dicir. Home, non. Voulle dicir o que dice vostede, que se amortiza a plaza. Mira, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Voto de calidad? Algún outro asunto de urxencia? Actividade de control, puntos 10. Razón en conta dos reparos de intervención, razón en conta da resolución da alcaldía do 2025 hasta a resolución da alcaldía seguintes convenidas entre os primeiros do 2025, ambas inclusivas. Logo, sen preguntas. Ben, o primeiro que queríamos indicar é que existen placas de vado que non están conformadas legalmente ou a imaxe que teñen non é a das placas habituais, entón pois rogamos que se faga unha revisión das mesmas, porque lóxicamente non é de recibo que unhas persoas paguen e outras non, por un mesmo dereito neste caso. Despois tamén queríamos preguntar por unha subvención de dinamización lingüística que se lle concedeu ao Concello e que se rexeitou por unha resolución da Secretaría Xeral de Lingua, renunciouse a ela. María Luisa. No, foi como que se solicitou con tabuada.
con Tapada, perdón, con Carballo. Rexistros, na verdad que non salía desa pregunta, se non traía esa pregunta, porque, o sea, había un motivo por non se axeitaba, nos pensábamos que era para facer unha... non podíamos cumplir o que exixía. O que se pedía. A próxima, se te traen a pregunta, podes ter unha explicación máis concreta. Ben, despois, pasados 2 anos do acordo de cesión da parcela no polígono para a nave de medio rural, que caduca aos 5, pois entendemos que habería que seguir presionando a ver se inician dunha vez os trámites da Xunta. Non sei se hai alguna novidade que dicía vostede que iba a falar, porque isto xa lle trouxemos no outro pleno. Sí, a mí o que se me dice tanto desde Lugo como desde Santiago que é unha obra inminente, que non van deixar pasar os 5 anos, ni moito menos, pero bueno, tampouco é tan urgente. En todo caso, aos 5 anos volverían os terreos a propiedade do Concello. Se non nos dirían nada, non? Si é que non o van a facer. Ben, despois vimos que se pintaron algúns pasos de peos na vila e hai un en San Salvador de Asma, que entendo que sería competencia da Diputación xa por onde está ubicado. Está na curva, había que sacalo da curva, onde se poña, pois, pintalo axeitadamente. Como Concello, creo que deberíamos trasladar por escrito á Diputación a solicitude dese cambio. Sabe que o cambio e o pintado da carretera, o que pasa que, según eu teño entendido, van a arreglar desde Santiago de Arriba hasta os Peares. Entonces, imagino que pintarán unha vez que arreglen o tramo ese, que é un tramo importante. Ben, despois na Avenida de Portugal, á altura do número 27, o sinal que está baixando á dereita impide o paso dunha cadeira de rodas e dificulta o paso de persoas maiores con dificultades de mobilidade. Entón, pois, entendemos que tampouco cumple a normativa porque non está á altura de 2,10 metros, a normativa autonómica. Isto xa trouxeramos no seu momento das alturas nunha moción que trouxeramos ao pleno, pero, bueno, neste caso é un sinal concreto que habría que relocalizar. Na Avenida de Portugal, subindo, hai un sinal e non deixa polo largo da beira rúa, pois non deixaría pasar unha cadeira de rodas. A altura do número 27, digo, non? A ver, se apuntei aquí o número... Sí, do número 27. Despois tamén o sinal que está subindo a dereita, pendurado dunha farola, ten un enganche inferior derramado, está así medio torta colgando, entón habría tamén que arranxalo, e unha vez que se arranxa, pois xa poñer esa altura de 2,10 que está no catálogo de accesibilidade da Xunta. En Quinteliña tamén as beiras rúas que hai subindo precisamente deste tramo ahora que nos ceda a Diputación, pois habría tamén que adecentalas porque levan moito tempo nun estado que non é así moi... Como dixeron outro día dos veciños da zona no Enviado. Na rúa da Barxela pois está bastante deteriorada e despois no treito entre o Parada e a Casa do Xastre pois é insalubre, excrementos de pombas, restos de tellas, a xente As pombas estamos tendo pero moi serios problemas en Chantada. Está aí a zona do Ogocho, que é desastroso. En limpias hoxe e a mañá xa volve estar feito en Cristo. Pero bueno, que lle vamos a pegar un correctivo aos propietarios que se van a enterar. Non sei se salieron os acuerdos co informe do técnico e da Policía Local. Pero vai dar a risa. E despois pois tamén habría que o firme, que iso sí que xa cousa nosa, non é dos veciños, Non. na rúa da Barxela, pois tamén habría que dar unha volta. Despois na presa de recollida de auga no Sangoñedo é utilizada por algunhas persoas para bañarse, sobre todo persoas menores, é perigoso porque hai restos de vegetais no fondo ou contra a presa que non se ven, a propia comporta, e non está habilitada como zona de baño. De feito, incluso ten actuado a Garda Civil en algunha ocasión a instancias veciñais, e o que os propios gardas civis pois comentaron á xente que o Concello debería poñer un cartel indicando que non está permitido o baño. Entón, creo que é unha xestión bastante doada de facer e que habría que facer. E permiso á Confederación. Bueno,
pero habrá que pedir os permisos pertinentes, pero... A zona de baño de playa fluvial sin fume máis abaixo, no parque. Ben, despois sobre os semáforos, pois a posta en marcha non foi, digamos, como se anunciou. Recordamos tamén o maceteiro no paso de peóns xunto á banca, que impide a visibilidade, xa o dixemos noutro pleno, e o aparcamento en xeral pola vila pois tamén se pode mellorar. Entón, hai queixas reiteradas con respecto pois, ao tránsito, excesos de velocidade na avenida de Monforte ou na avenida de Portugal, especialmente en Zaquín, o que xa falamos antes, incluso na avenida de Ourense, entre Santana e os 4 Camiños. Que medidas se van a adoptar? Porque levamos falado sobre tránsito moitas veces, traído rogos, traído preguntas, díxenos moitas cousas, pero ao final nunca se acaba de concretar esta cuestión, que, por certo, que falouxe do seu programa electoral, era a que iniciaba o programa electoral último que presentaron vostedes, das últimas eleccións. Era algo así como ordenar o tráfico de Chantada ou algo así. Entón, non sei se teñen algunha medida xa... E seguirán traballando ca sinalización e, oye, e a Policía Local, que agora ten uns objetivos que están creados por a relación de postos de traballo. Hai veces que agora están 3 pola mañá e fan os seus recorridos por aí, que tamén lles digo unha cousa. Agora xa hai xente que empeza a protestar por as sancións que lles meten, que ten pelotas o asunto. Que lle metan sanción porque está mal aparcado, porque pasa de todo, pareceme moi ben. Entonces, a xente solo se aprende cando lle van ao bolsillo e van a ir estes rapaces novos que mentras non conocen ao personal, cando empezas a conocer a xente despois, pero estes chavales de momento están cumplindo, pero ben, yo sobre todo. Ben, despois creemos que hai algo que non se fixo dun xeito axeitado, porque o Trailer Oica Sacra entendemos que non organiza o Concello, senón unha entidade, entón habría que darlle a subvención que sexa, pero aparece unha factura de 5.000 euros no decreto 622/2025 que paga o Concello e entendo que sería unha subvención encuberta, porque o Concello non pode pagar facturas pode dar subvencións. Irá con cargo a subvención que estaba concedida, supoño eu. Non, porque a subvención justifícase mediante facturas cando toca. Ahora, eses 5.000 euros son unha factura que paga a Diputación, é unha subvención de Diputación para a equipación do Concello. Os cartos pagase 5.000 euros e justifícase a Diputación e a Diputación devolve os 5.000 euros. É un filtro para non meter o Oica Sacra só para a equipación, justificouse para as escolas deportivas e de Oica Sacra. O Concello non paga nada disso. A das O escolas... Concello, cando ten concedido unha subvención, non se pode vir con facturas. Se con cargo a subvención A das escolas non é outra factura, porque había 2 facturas na justificación. Pero na justificación justifícase a das escolas, Claro. e o do Heroica justifícanse casi 20.000 euros e a Diputación dá 5.000 euros. Pois adianta o Ayuntamiento, o Concello, e despois na justificativa a Diputación ao justificar 20.000 euros de gastos en equipacións fai un reingreso de 5.000 euros. Despois tamén vimos unha factura dun aseo adaptado na piscina de 30.000 euros que nos chamou a atención porque nos pareceu, se só é como pon no concepto a instalación dun aseo adaptado, 30.000 euros parece moito. Pois é para adaptala a minusválidos. Pero que se reformou todo... Reformouse, vai por ali, joder. Sí, pero non tuve un tempo de ir por ali e vin a factura e pareceu nos 30.000 euros... Se poñemos o aparato que se necesita para baixar dos máis caros, os 30.000 xa non chegaban só para o aparato. Fixémoslo o máis económico posible, pero vaya por ali e mire onde se fixo esa mellora na piscina climatizada de Chantada, que olha, calquer persona con unha minusvalía importantísima incluso pode utilizar a piscina de Chantada. Vale, despois trasladarlles tamén pois, que en Vilar de Iriza a localización que ten o caseto dos rapaces do autobús está mesmo na curva, que antes estaba noutro sitio, moveuse, e a localización actual pois, non nos parece tampouco moi axeitada, habría que mirar de trasladalo, sobre todo, tamén tendo en conta que cando hai condicións climáticas adversas, xa non só a perigosidade da curva,
pois obrigar a, digamos, a cruzar a estrada e todo, pois é bastante... Onde a fonte, non? Sí, ali onde o regueiro. Está onde o reguei. Estaba antes do lado do lugar e agora está enfrente. E onde estaría ben? Pois estaría ben seguramente un pouco máis arriba antes ou... Está aí o Juan Carlos, No. se non lo dice él. No, podemos decir, joder. Que estaba ben antes, porque ahora dá agua cando chove. Pero porque se cambiou. Bueno, non sei. Non teño nin idea. Unha alternativa podría ser na que sube Leva moitos anos. na que sube ao lugar. Pero Non nos rapazes da colegio xa estaba así, non estaba así. pero que impediu para poñelo aí. Porque estas cosas non se fan sin que o pidan algúns vecinos. A verdade é que é unha sorpresa e que o Concello non fai cousas á machada. Cando se cambiaron de que alguén o pide, justifica porque quere ese cambio. Pero, se o cambio normal é que volva para o sitio onde estaba, eso costa pouco. Tamén hai, pois non hai pequeno ningún ali, non? Sí. Hai unha pequena. A do Xenriño. Sí, a María. A María con caza por aí. Pois entón, oye, que sería pasar a fonte en frente á casa do Varelo, por ali, non? Sí, a ver, eu non creo Ou a que sube cara ao núcleo, se hai ali onde poñelo tamén Hai sería. que poñelo por onde pasa o transporte. Sí, pero ali xa xusto, habría que O mirar. transporte pasa pola carretera principal, non lles podes dicir que se meta ao lugar. No, o lugar non, pero aí non se metería ao lugar. Hai que ter digamos, o refugio naquele sitio onde millor lles quede aos veciños para a súa utilización, que non é só por rapaces, que é por maiores tamén. Despois vimos unha factura de 4.300 euros por a redacción dun proxecto para participar no certame Vilas en Flor. Queríamos preguntar se por que se tuvo que contratar unha empresa para facelo, se o persoal propio non podía facelo, ou cal foi o... Para presentarse os certames de Vilas en Flor, cando nos visita o xurado, aparte de acompañarnos, explicarles as cousas, pois hai que presentarles un vídeo, un reportaxe fotográfico. O último reportaxe fixo o noso compañero José Castor, lá por o ano 2018, foi a primeira vez. Se contrataron a empresa local daquelas, que justamente cesa a súa actividade por xubilación, e entón vimos na necesidade de contratar estes archivos fotográficos, que vai compoñerse de varios reels, vídeos, e tamén un documento dun álbum que pode enseñar o 2018 que temos no Concello, e simplemente é por eso, para actualizar. Pode parecer unha cuantía ahora importante, pero se digo que o 2018 foi, levamos 7 anos, o sea que isto quedarános despois das obras que se levan facendo nestes anos, pois un documento para bastantes máis anos. E como xa antes era un documento impreso, agora vai ser tamén a parte de impreso pois digital, entón todas as obras que vayamos ampliando, zonas verdes, e a partir destes anos pois iránse añadindo eses documentos, o sea que non será, pois faise a inversión este ano, pero como lles digo, pois dará 4 ou 5 anos que non habrá que facer eso. En todo caso é baratísimo porque o prestixio que lle dá a chantada as súas zonas ajardinadas, as súas flores, os seus entornos, os seus parques, iso é baratísimo. Entonces, de que se chega para 4 ou 5 anos sería 1.000 euros ao ano. Vaya por Dios. Ben, despois tamén, en relación ao rozado das pistas, creo que se vai con bastante atraso este ano. Non sei que problema hai. Pois, primeiro, deusenos de baixa por unha rotura, non sei, un dos dous operarios que andaba co trator, e mentras non preparamos unha bolsa de traballo, tal, pasou un mes, despois preparas a bolsa, empeza alguén que yo non ten moita idea, que lle leva tendo, pero ainda así, ainda que tuéramos os dous tratores funcionando de mañán e de tarde, non pode ser, porque agora neste tempo tamén non podemos funcionar hasta moi tarde, nin pola tarde, polo risco de incendios. Nos agora, para poñer o faro para o día 15, tuvemos que poñer en contacto con incendios para que nos mandaran unha brigada e estar ali a primeira hora da mañá, me parece que van o lunes ou martes,
para que un tractor con debrozadora destas de arrastre debroce e a brigada controlando ali por se acaso se produce un incendio. O sea que nestes momentos é tremendamente peligroso, sobre todo onde hai masas forestais, andar debrozadas. E temos falado xa que a Conselleira de Medio Rural para adotar a chantada de outro tractor para o ano. Entón, a ver se para o ano con 3 tractores somos capaces de ter os desbroces de chantada feitos como é debido. Eu vi algunha foto de algún amigo que me mandou fai uns días e a verdade é que algunha pista está casi cerrada. Tamén hai que dicir unha cousa, damoslle prioridade a todas as parroquias e agora estuvo se cubrindo con, digamos, con urxencia as parroquias aquelas onde había festas desde primeiros de xullo, non? Por exemplo, se vostede vai nestes momentos a Brigos, se ainda hai festa, me parece, en Brigos, en Vilaúxe, se vai ali, as pistas de Vilaúxe e de Brigos están debrozadas. Se fora no seu momento a Dá, está debrozada. A San Cristóbal, pois está debrozada. Me imagino que agora debrozarán a de Mariz para a festa deste fin de semana, non do seguinte. Estamos facendo desa maneira. E a partir de aí marcharemos para zonas das ribeiras para as vendinhas. Pero bueno, insisto, primeiro, a baixa deste señor que nos tuvo 2 meses ou 2 meses e pico empantanado, hasta que se colleu outra persoa. E que non se... Houbéramos doblado, con outras temperaturas, houbéramos collido que nos quilou unha persona na bolsa, nada máis. Viñeron 2 a selección e as 2 quedaron. Nestes momentos entrou a que quedou de primeira. Se a temperatura nos permitira ter unha persona de tarde, porque non é peligroso andar debrozando, meteríamos outra persona para que doblara. Un dos tractores estuvera traballando 2 días. Pero e máis lles digo unha cousa, cando se debrozou nos meses de febreiro e marzo, se vai por ali, aquí non anduveron as debrozadoras, así que estuveron, pero hoxe están as pistas peor que daquelas. Insisto, esperemos que o ano que ven a ver se somos capaces de ter o terceiro tractor por maio, en xuño, e con 3 tractores, ainda así ao mellor nos costaría traballo telo todo ben. Ben, despois hai algunhas pistas que xa saben que sempre teremos algunhas. Neste pleno pois queríamos insistir na do lugar de Portanogueira, que esa precisamente nunca se roza. Está xa atravesada, rozaban os veciños, cada vez quedan menos, ali xa non vive ninguén todo o ano. Entón ali pois urxe cando vayan polas ribeiras darlle unha pasada. E despois tamén, onde remata abaixo de toda a baixada, pois a solución que hai, pois hai un burato que hai, aparte agora co aumento do turismo, que a veces se meten por ela, pois calquera día que delle salir unha roca. Que hacia a Beiro. Non, eso é baixando da Irexe, onde está o cruceiro actualmente, o cruceiro que se ten pensado mover, baixando desde ali hasta Nogueira de Abaixo. É unha pista moi estreita, e agora estánse metendo coches porque os manda o GPS ou non sei que pasa, e calquera día quedan ali cunha roda metida. E despois a que baixa a Burgás desde a Diputación en Vilardamos, eso xa non se pasa, está intransitable completamente, como se araran. O acceso á igrexa de Santa Uxía de Asma tamén ali, sobre todo no período inicial, necesita ser arranxado. Non ten moita dúda. En Derramán, o que se fixo ali na entrada, pois tamén lle habrá que buscar algún. Quedou así, fixarase nas eleccións ali o espacio público, pero está sin facer nada ali. O acceso ao barrio en Muradelle tamén lle hai que dar unha volta. A de Sabadón a Terra Branca, eso continúa feito un Cristo. E as pistas da parcelaria en Laxe, pois habrá que buscar toda unha solución, ou con medio rural ou con quen sexa, para darlles unha volta, porque senón, só que a subvención esta que se quita anualmente, tardaríamos, non sei. É a subvención da GADER, pero coincide que esta subvención da GADER teñen que non só ir para medio rural, teñen que ter algunha explotación ao lado. E este ano non saliu a específica da parcelaria, contábamos con ela. Nos contábamos que a específica esa da parcelaria, que temos unha pista que lle temos ganas, que viría desde a que vai enfrente a Riazón, que viría dar aquí abaixo, pasa por onde o establo que fixeron ali os Arribados. Arribados. Exacto.
Sí, para comercios europeos. Exacto. Pero fai falta a todos. Esa, bueno, todas, afortunadamente, polas pistas da parcelaria andan sobre todo maquinaria pesada. Pero bueno, a mí gustaríame tamén que ao mesmo tempo que traen isto que trouxeran as que se arreglaron, a cantidade de kilómetros que levamos feito en aglomerado. Primeiro darse de prioridade os accesos a núcleos e a partir de agora pues, empezaremos tamén con isto. Despois hai subvencións tamén para arranxo de lavadoiros, o de Comezo, que polo seu, digamos, pola súa visibilidade e todo, pois... O Comezo debía estar feito. Está sin teito. Exacto. Está sin teito. Non. É que tiña Uralita. Entonces, mandouse a unha empresa especializada que estaba homologada para retirar Uralita, retirouse a Uralita. E esta está, o sea, se dixo unha empresa que non fai obras pequenas por aí, que arreglara canto antes, que debía estar feita neste momento. Pero bueno. Ben, despois tamén vimos que a empresa Driza Green Partners, que é o conglomerado que engloba os parques eólicos da Gratina e Agromaces, anunciou o 24 de xullo un convenio de colaboración co Concello de Chantada, pero non vimos que dito convenio apareza en ningunha resolución da alcaldía, nin tampouco vimos que se alegase aos parques, como se fixeron outros concellos. As alegacións aos parques ahora que nos fixa o Consello Superior da Unión Europea, que foron os que dictaminaron o que hai que fazer cos parques eólicos. Firmamos algún convenio. Firmamos algún convenio, sí. Me parece que estou aí. Ben, pois por a nosa parte non hai máis cuestións. María. Vamos a intentar ir un poquito. Bueno, algunos temas se fueron tratando, ¿no? Tema de limpieza, tema sobre todo palomas, un poco baldear algunas calles. Aprovecho hilando esto con el tema del baldeo, sobre todo tener en cuenta el consumo, ¿no? Con el tema de la sequía que hay ahora, si hay algún plan de contingencia, si tiene algo ya valorado. No, porque tenemos la gran suerte, ya os lo dije aquí en otro pleno, que el caudal del río Asma pues daría para, non para Vigo, pero el porcentaje que estamos consumiendo de agua del Asma es una minucia. A mí me parecía, cuando hablas con los técnicos de la Confederación, pero nosotros qué tenemos que hacer con vistas a los veranos. Dicen, no, si vosotros no tenéis problema ninguno, pero a veces no se ve ni correr el lago. El agua del río Asma llega para 4 toneladas. Entonces... Bien, hablando del tema de limpieza, aprovecho también, ya se tiene traído más veces, simplemente es un ruego pedir si se pudieran poner más papeleras. Ya siempre sale el tema de que al fin y al cabo es un tema de civismo, que las propias personas intenten no tirar las cosas al suelo, pero yo creo que sí que facilita bastante que haya más papeleras, evitar eso. Entonces, no, lo sí. que tiene que haber es más educación. Yo aún hoy a la mañana tuve que coger un papel al lado de la papelera del ayuntamiento, que está allí subiendo a la izquierda. Bueno, me bajé de allí, cogí el papel y lo eché en la papelera. El que lo tiró allí no vio la papelera. Pero si hay gente que si tiene cada 10 metros una papelera, va a tirar la cobilla, joder, y no la paga como es debido, va a tirar el papel que lleva en el bolsillo. Es cuestión de educación. Sí, está claro que hay gente que puede Lo que hay que hacer es campañas de educación. Bueno, pues hagamos campañas de educación. Exactamente. Si bien es cierto que hay personas que pueden estar kilómetros con un papelito hasta tirarlo, hay otras que lo tienen al lado y lo van a tirar fuera, pero ahí está ese punto intermedio, esa zona gris, donde habrá gente que si se la pones un poquito más cerca y le pones más papeleras, igual funciona. Entonces, bueno, pues es un ruego simplemente. Tema semáforos también se trató. Por un lado, bueno, pues felicitar también, bueno, en este caso que se haya puesto a andar, que también no lo habremos pedido veces, o sea que, bueno, pues bien que se lance y ya estén funcionando. Sí que es cierto que queríamos hablar un poco del tema de cómo se puso a andar. Dos ruegos. El primero, simplemente es que como hay ese caos todavía, la gente pues supongo que no estará todavía acostumbrada, o sea, ya me pasó a mí personalmente, casi me llevo un peatón, porque yo iba frenando, el peatón tenía rojo, pues se manda igual, cosas así. Se tiene que poner así acostumbrando, todo esto va a llevar tiempo, hay gente que se salta el rojo y sigue para adelante.
Entonces, el ruego es valorar si, sobre todo estos primeros meses que se está teniendo en cuenta, ahora que vienen las fiestas, quizás la policía local puede estar un poquito más encima. Mira, no hace muchos días estuve en Vigo, hace unos días en Orense. Es así de gente atravesando en rojo, peatones. Pero eso no se puede validar. Eso no lo podemos validar. Precisamente. ¿Pero y qué haces con esta gente? Bueno, pues en este caso, o sea, en Chantada no veo mucha gente que pase en rojo, salvo Hombre, esta excepción. Es que no se debe pasar, joder. Hostia. Bueno, efectivamente. Lo que estoy diciendo es que creo que en parte... Hostia, eu parado aí, e ves a xente correndo, pasando... Xente maior incluso, joder, pero esta xente está a monte, joder. Bueno, el comentario era sobre todo de que creemos que en Chantada, que no es Vigo ni Ourense, en parte es porque se está todavía acostumbrando al semáforo. Entonces solicitamos si la policía local podía estar por ahí haciendo un poquito de... Hombre, anteayer pasé yo pasaba el ambulatorio y la policía local efectivamente estaba allí a la derecha, en la avenida de los Pinos. De eso quería hablar también. Anteayer, como ejemplo, estaban los semáforos en ámbar. Los días de feria. Cuadro que era feria. Entonces, no sé, o sea, esto ya es percepción personal. No sé si es peor que cuando hay feria ponerlos en ámbar o no. No, a mí no, porque esto ya es una pregunta de verdad de cuando no tener están idea, funcionando, cuando están funcionando por la avenida de los Pilos, viene poca gente, pocos vehículos. El día de feria sí que esa es la que tiene más acceso de vehículos, tanto en un sentido como en el otro. Entonces, ya se hacía antes de parar los semáforos, los días de feria, y se está valorando ponerlos en ámbar también los fines de semana, que baja mucho la intensidad del tráfico. Yo no soy ni partidario de eso, pero la policía local lo propuso, a ver qué... Bueno, yo simplemente lanzo juegos, no soy, ojalá saber de esto. Dentro de la policía y de otras cosas que comentamos también era el tener en cuenta sobre todo los horarios pico de centros de salud, cuando empiece el colegio, institutos, pues también esos momentos de niños, personas mayores pasando por ese cruce, tenerlo en cuenta también, el funcionamiento del semáforo. Más cosas, tema del tráfico del pueblo, que se comentó ahora y se decía, bueno, que se iban a poner más multas, pero habíamos hablado una vez y se había comentado el tema de poner cámaras. ¿Esto sigue en pie? ¿Se va a hacer? ¿Qué plazos está manejando? Estamos esperando que pase el verano, precisamente. Vale, pero ya está todo presupuestado, ya está en camino. Para firmar. Vale. Más. Parece que el Concello ya está notificado, simplemente es por traerlo y recordarlo. Se solicitó que mandar control de plagas porque hay una charca en un edificio de la avenida Monforte con ratas. Simplemente pues recordarlo a ver si se puede actuar cuanto antes. Sigo. Un espejo en mal estado en San Payo de Moradelle. Está Allá, roto. al lado de la capilla, ¿no? En la capilla, el mismo, que se puede arreglar cuanto antes. Hablamos de si se enviaron las comunicaciones a los titulares sobre el tema de limpieza de parcelas, sobre todo ahora que están aumentando los incendios, si se hizo ya. Las de Chantada, por supuesto, y las de la aldea, todas las notificaciones que tenemos fueron enviadas a la Junta. Que siguen llegando peticiones. Se nos comentó que hubo ciertas reclamaciones judiciales de trabajadores del Concello, el motivo. Eso llevamos años, hostia. Mira, solo con la xente de OSAP, tanta reclamación sobre eso es empanada de todos los años. Vale. El tema de la fuente, el barrio de la Ponte, ¿en qué situación está y si tenemos resultados de las analíticas? Yo pienso que os lo dije ya. Na fonte da Ponte, concretamente, aí detectouse unha turbidez na auga de alguén que, bueno, pues, facéndose aí un traballo nunha finca, que non só o que pretendemos é se lle dixo a alguén de intentar meter unha tubería nova desde o tanque pola tubería vella e que non volva a pasar unha cousa desas, non? Al evento ver a turbidez, puxose cinta, deixouse de consumir auga de aí, e hasta que empezou a dar ben,
Cando deu ben, ainda se esperaron 72 horas e a partir de aí, pois deuse outra vez, deuse ata para o consumo. Antes de marchar algúns días, deuse a antes de mediados de xullo, volveuse a facer outra analítica. E fixos unha analítica desa e da portada, que tamén, bueno, pues un veciño do convento parou un día ali a beber na fonte da portada, dixo que era unha auga fresquísima, que estaba de maravilla, dice, tedela analizada, dixo, pois non, a verdade é que se arregouse a fonte e non se lle había feito analítica, fixo a analítica e dá tamén o mellor que a outra. Entonces, cando pasen estes días, vamos a facer analíticas de máis fontes de Chantada. As dúas de Pereira, estas dúas que acabo de dicir, máis unha que nos quedou no medio ali antes de chegar ao Xinjiang, que non me dei conta, poden lle haber mandado a facer, non? Pero destas que son das da Lama das Quengas, as dúas, faremos estas analíticas para ver en que situación. Tamén lles digo unha cousa, isto decíamos de Viacua. Oye, esta fonte hoxe dá ben, e mañá ou dentro dunha semana dá regular. O sea que ocurre con este tipo de analíticas? Dice, oye, que cando che empeza a dar alguna parámetro que non che dá ben e tal, pois pode, sobre todo en persoas maiores ou menos, alguna diarrea ou gastroenteritis, como dicía de chamar, pero despois de ninguna outra cosa. A mí o que me extraña é algo que apareceu nas redes de por Chantada, por exemplo, dicindo que a auga, cando se fai unha analítica desas, hai que saber quen a tomou, que clínica analítica a fixo, pero non alarmar a ciudadanía desa maneira, porque, oye, os nosos parámetros son outros totalmente distintos, joder. Porque eu non me podo fiar de calquera que fai unha analítica nunha fonte que ao mellor foi a canaleta dun establo, cogen de tomar a muestra. Entonces, oye, hai que saber o que se dice, me entende? Non sei se podo responder. Non, si estou respondendo eu aos dos hoy, non? Pero, oye, o que non se pode andar dicindo barbaridades, porque, oye, nós non somos ningún os locos que andamos por aí tirándonos aos coches, entonces sabemos facer as cousas tamén, non? Vale, por aclarar entonces, hoy, que non que ahora está apta para el consumo. Sí. Vale. Oye, non sabemos, porque yo Bueno, la última analítica... La última analítica pode ser del 13 ao 14 de julio. Vale, ya está, vale, bien. Apta para el consumo. Vale, a nivel... Otro ruego, también que se nos comentó, se nos pidió a ver si se podían tener en cuenta alguna medida de cara a futuro, o al menos estudiar el tema de la humanización del camino de invierno, pues tener en cuenta un poco de mejorar las señalizaciones, los puntos de información, bancos, etc. Bueno, pues si se puede realizar ciertas medidas para estudiar un poco ese camino y humanizarlo. El camino de invierno, quien se hace cargo de su limpieza y su mantenimiento y todo lo que hay que hacer es la Xunta. Otra cosa, señalización, yo pienso que yo veo mojones cada X kilómetros o cada X metros incluso, con la flecha pertinente y oye, es más, por ejemplo, lo subían de Alfara desde Chao de Seixas, está limpio por la Xunta y debrozado y perfecto. Y nosotros igual no podemos hacer desde Fontela, en Requeixo, hasta Chao de Seixas la limpieza o el desbroce estos días, porque según los de incendios nos dicen que no nos metamos allí, ¿entiendes? Entonces, podemos nos meter allí, provocamos un incendio no faro y menudo Cristo. Pero los de invierno, la Xunta, digamos, lo tiene hecho. Bien, por terminar, quedan dos. Una es por seguir preguntando una vez más por las luces y iluminación del tenis. Teníamos ahí pedido una subvención que no nos va a venir, pero bueno, intentaremos con medios propios arreglarlo, digamos, provisionalmente. Pronto. Non sei en que situación está tamén, eu tampouco... En septiembre intentaremos dar xa un... Sí, con vistas ao inverno. Última, el tema del auditorio, las escaleras que todavía siguen ahí cerradas, ¿se sabe algo de eso? Nosotros sabéis que hemos hablado y
Incluso somos partidarios de, si nos lo permite la modificación puntual que se hizo del plan de ordenación urbana en su momento, si se nos permite hacer edificación allí para darle más cabida a la escuela de música y a otras asociaciones que nos están pidiendo sitios para ensayar, pues lo hacemos. Si no, no es fácil. Como antes no lo vamos a hacer de ninguna manera, porque antes lo que era es un auténtico peligro, porque cuando tienes unos pasos de 15 centímetros no das a apoyar el pie completo, joder. Entonces era aquello un mata ciudadanos, que decíamos de hacerlo en U o en V doble. Y eso es, pero si podemos hacer edificación, igual hacemos edificación. Y se sabe si podemos. Todo depende de esto, claro. Bien, gracias. Alguna cosa máis? Pois hasta que pasedes bon verán e boas festas e hasta o próximo pleno, hasta o próximo día que nos vexamos.